Este próximo sábado, ás 8 da tarde, estrearase o novo espectáculo da Escola Municipal de Ballet de Ribeira, titulado Bailadoras. E que mellor maneira para facelo que nas recén inauguradas instalacións do Auditorio Municipal. A actividade forma parte da programación do Xuño Cultural. Está organizado polas Concellerías de Cultura e Educación. Servirá de demostración do traballo realizado polo alumnado da escola ao longo do presente curso. A Escola Municipal de Danza de Ribeira está realizando un traballo extraordinario con rapaces, con adultos. O día do festival é o recoñecemento do traballo que realizaron durante todo o curso, durante todo este curso. Segundo explicou a súa directora, Cristina Ribeiro, trátase dun espectáculo de 1 hora de duración, dedicado a diversos traballos dos que desenvolven as mulleres en moitas vilas mariñeiras. Son danzas marcadas polo vaivén das ondas do mar. Este vaivén das ondas do mar os van a interpretar as redeiras. Estas redeiras tamén aliñoar, é dicir, elas van vestidas de redeiras, cas súas agullas de aliñoar as redes, como fan as mulleres, tamén facerán pequenos guiños a eses traballos das mulleres dos povos que hai en Galicia. A entrada será de balde, coa obriga de retirar as invitacións a partir d'1 hora antes do comezo do espectáculo.